Pablo Castiñeira é licenciado en Ciencias da Actividade Física e do Deporte e presidente da Asociación Bella Escola con sede na localidade de Noia. Pablo ten como soño levar a cultura urbana a todos os rincóns para que todos os xoves a coñezan e atopen algunha actividade que lles aporte algo e na que puedan empregar o seu tempo libre, creatividade e ilusión. Pois Bella Escola é unha asociación de cultura urbana que fixemos aquí en Noia e que se dedica un pouco a facer obradoiros para rapaces, para que poidan probar un pouquiño todas estas actividades relacionadas como o breakdance, o rap, o graffiti, un pouquiño de todo. Pois a verdade é que nós traballando somos 26 de toda Galicia e o que fixemos foi coller un pouquiño a xente máis destacada en cada un dos ámbitos da cultura urbana, como ben dixen, pois o graffiti, o breakdance, un pouco orientalos a dar obradoiros para os rapaces. Entonces, o público ao que nos diriximos as nosas actividades pois son rapaces de entre os 14, 15, 16 e un pouquiño máis para arriba. Xa o ano pasado, igual que este ano, tivemos a oportunidade de participar pois nun proxecto da Xunta da Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado, onde, a través dunhas subvencións a asociacións, como pode ser a nosa, pois nos axudaban un pouco a promover este tipo de actividades, nos daban un puxón importante para que podamos levar a cabo os nosos proxectos. Aproveitando esta convocatoria que tanto, insisto, tanto ano pasado como este ano nos concederon, pois levamos a cabo varias xornadas por diferentes puntos de Galicia relacionadas coa cultura urbana, normalmente ao aire libre. Fixemos varias xornadas ao aire libre onde había unha programación durante toda unha tarde ou durante todo un día, onde rapaces sen previa inscripción e sen ningún tipo de limitación puderon participar pois en cada unha das actividades que se desenvolvían ao aire libre. Pois se tiñamos graffiti nun lado, breakdance no outro, obradoiros, pois a idea que tiñamos nós era de que eses rapaces foran un pouquiño probando, que encontrasen algo que lles guste nesas actividades, que puderan ter polo menos a experiencia de probalas. Intentamos un pouco abarcar varios puntos un pouco distantes. Monforte de Lemos, Santiago de Compostela, Rianxo, aquí en Noia, en diferentes puntos de Galicia, en A Coruña. Sempre abarcamos e intentamos facer un pouco de todo para que os rapaces non lle gusta unha actividade que fan a outra, pero ten bastante acollida, incluso a xente maior se empeza a animar tamén. Aí están sacando desde a Xunta cursos de informador xuvenil, de mediador xuvenil, entonces nós é algo que queremos facer, queremos estar entre os concellos, o personal administrativo e os rapaces que sobre todo os rapaces que están moito tempo na rúa e que non saben como poden ocupar o seu tempo facendo algo proveitoso. Nos tiñámoslo máis fácil, comezamos co breakdance, despois abrimos a outras actividades porque víamos que tiñan moita positividade, que se podían utilizar de boa maneira. Entonces nos empezamos co break, o único que necesitábamos era un chan e unha radio, que aínda así parece fácil, pero bailamos moito ao aire libre, choveunos moito tamén, hasta que podemos tamén, a través da asociación, reservar un espazo como a Casa de Xuventude para poder entrenar. Logo xa máis complexo o tema de graffiti, para comezar é máis complicado, xa pola visión que ten a xente e tamén porque non hai moitos sitios, lóxicamente o material costa moitos cartos. Pois nos enteramos da convocatoria a través da página web xuventude.net, que, como sempre digo e reafirmo, é unha página que está en continuo movimento, sempre sacando novas, tanto no ámbito de formación, axudas, bolsas, estudos. É unha página moi interesante e, unha vez que collín contacto con esta página, igual que teño feito cursos da Xunta de Xuventude, tamén para a nosa asociación me entero das bolsas que se convocan. A verdade é que é unha ferramenta bárbara. Eu, desde logo, recomendo facer este tipo de actividades, sobre todo porque entendo que responden moi ben ás necesidades da xente xove, que a que nos dedicamos o tempo. Entendo que son as actividades que non teñen regras, non teñen límites, permiten expresarse libremente, por así dicilo, rompen un pouquiño co tradicional, onde para ser bon nalgo tens que esforzarte, pero tens que facelo como cho marcan. Entonces, aí se desbanca, se bota para fora moita xente
que por non ter talento, por non ter tempo para practicalo, por lo que sexa, non se sinte cómodo. Entonces, non sempre dicimos no tema do breakdance, do graffiti e tal, non hai unha federación detrás que che poña unhas regras de que para facelo ben tens que facelo así. E nós o que queremos é explotar un pouco esa creatividade, esa necesidade de expresarse da xente xove. A min o que máis me gusta da cultura urbana é ese afán de superación persoal, non para os demais, senón contigo mismo. Pois ser capaz de facer novos movimentos no breakdance practicando, faiche sentir, súbeche a autoestima, que é un aspecto que creo que temos que traballar moito cos rapaces, sobre todo hoxe en día. A miña cidade do futuro é creativa, compartida para todo o mundo, entonces, bueno, con cores, non gris.